Penso que despois de ver este baile, cada día vou tomar máis fruta. Porque din que boa para a saúde. E para vos consellos, os queda o oso balú a Mauli. Coñecedes o oso balú? Bueno, algúns que sí, outros que no. Pois el di que o máis vital está na natureza. Escoitade, escoitade. O máis vital, no máis, o que ti necesites máis, es que te deixarás preocupación. Se busca lo máis esencial para vivir sen batallar, a natureza sempre chorará. Por onde eu vaya, por onde vou, son oso garboso, son oso feliz. Thank you.